Ola, vai agora unha peza para a requinta, para ti, Alba, e para Jorge tamén, que sería a foliada de Monforte. Creo que é unha peza que se dá en violín, así que Jorge seguramente que xa coñeces, pero é moi interesante para sacarla en requinta pola escala que ten e o exercicio que ten de visitación, de subir e baixar a escala, vale? Así que vai a foliada de Monforte. Aí está. Veña, podía, amigos.